Anxo Martínez. E faino tamén unha danza moi nova, recolleita nos últimos meses alá na Barcala, moi cerca de Negreira. Hai aquí un grupo que lles axudou a recoller a danza, e para eles tamén a dedicatoria, a dedicación do grupo Cantigas e Garimos e o noso reconocimento. Gracias aos veciños da Barcala, esa representación que anda por aquí. Chamas esa danza a Barcalesa. É unha modalidade de muñeira típica da bisbarra de Barcala, na Negreira, alegre e pintureira nos homes, e moi recatada, sin deixar de ser alegres, nas mulleres. A Barcalesa polo grupo Cantigas e Garimos de Santiago.
grupo